Pois moi contento por volver a un equipo de primeira na miña casa, Galicia, e nada, con moitas ganas de empezar canto antes e demostrar ao club que estou preparado. Pois principalmente o interés do club, desde o primeiro día que puseme en contacto co club notei esas gañas de querer que viñese para aquí e nada, sobre todo tamén el volver a primeira división cerca da miña casa. Eu son un xogador eléctrico con moita intensidade, moita velocidade e creo que iso é o que podo aportar ao club, sobre todo compromiso e moitas ganas. Bueno, xa estiven aquí con Ismael, que é un compañeiro que xa tiven en Burela, e, bueno, pouco a pouco vou coñecendo a algunha xente do club, pero espero que dentro de nada xa coñeza a todos. Basicamente, eu creo que en canto empecemos a entrenar xa va a seguir todo rodado. Afronto con moitas ganas, tengo moitas ganas de empezar a entrenar, a ver o sistema do equipo, ver o sistema do entrenador e poder adaptarme o máis rápido posible. Non creo, eu creo que como profesionales debemos adaptarnos ao que demande a competición e o máis rápido posible. Non creo que haya ningún tipo de problema. Pouco podo esperar dela porque xa xoguei en contra, era impresionante venir aquí e ver como un pabellón apreta, incluso cando xogamos en Burela tamén desplazouse moita xente, notouse incluso a afición rival e nada, tamén é un placer telos agora ao meu lado apoiando.